Eu son das que creo que as administracións públicas temos a obriga de transformar o territorio no que vivimos e facelo dunha forma que poidamos construir. E hoxe, querido alcalde, eu sinto que isto se cumpre ao 100%. O Mercado Municipal de Sabarís foi inaugurado o 4 de xullo de 1954, coa primeira feira de mostras do Valmiñor. A rehabilitación do edificio pasou non só polas súas estruturas que estaban danadas co paso do tempo, senón polo propio concepto de mercado, imprescindible para acadar o noso obxectivo a colaboración económica da Diputación Provincial de Pontevedra a través do Plan Concellos para a rehabilitación integral do edificio poder adaptarlo ás necesidades reais da poboación baionesa. A nosa pegada debe ser unha pegada que aposte pola cultura, que aposte por crear sociedade, por xerar espacios donde poida haber multitude de actividade humana e que, ademais, estea a disposición de todos os colectivos para reunirse, para crear, para compartir, para convivir. E certamente este espacio chama a que ocurran esas cousas. A cualquier futura rosa, el rosal.